Que pasou despois? Estábamos vendo fotos de Tutankamón cando, sorprendentemente, a pantalla comezou a moverse por toda a clase. Tutankamón saúde da tumba e nese momento entrou Monse. Desmayouse do susto. E os nenos e nenas comezaron a berrar por todo o colexio. Os rapaces de cuarto petaron nas outras clases para pedir axuda. Todo o colexio contraatacara a Tutankamón. Os nenos de infantil escóndense no barco. Os de primeiro e segundo na aula de Xico. O resto loitan contra Faraón. Laura, Sara e Lucía intentan reanimar a Monse. Mentres o Faraón colle a todos os nenos e nenas da aula de cuarto e metos dentro da foto. Os profesores e profesoras chaman ao 112 porque Monse sigue inconsciente e van con ela na ambulancia coa excusa de axudale, pero en realidade fuxen do medo que teñen. Unhas horas despois, Paulo volve ao colexio. Desenchufa o cable e axita a pantalla. Despois dun minuto axitando a pantalla, empezan a sair rapaces e rapaces da clase de cuarto. Danse conta que na escola pasaran 2 horas, pero dentro da pantalla pasaran 2 días. Unha festa rachada por liberarse de Tutankamón, porque Monse despertou. E porque os nenos e nenas de cuarto sobreviviran. Fin.